O impago de parte das nóminas do mes de decembro rematou coa paciencia do persoal de Ambulancias Cibera, a empresa concesionaria do Servizo de Transporte Sanitario Programado e dos traslados intrahospitalarios na área sanitaria de Pontevedra e o Salnés. Isto é un caos, é un caos. E ainda por riba chegou o repanocha que este mes non pagaron. Pagaron, no mellor dos casos, a mitad. Eu creo que en algún caso algo menos da mitad. E chaman á empresa, o propietario de Valencia, di que non lle vai a pagar, que non ten cartos, que o Sergas é moi malo e que lle mete multas. Bueno, se me dará multas porque é un caos. Hoxe manifestáronse diante do Hospital Montecelo para reclamar a intervención da xerencia da área sanitaria, unha concentración que derivou nun peche nas instalacións hospitalarias. Entón, demos varios avisos, xa tuvemos, eu que sei, escritos coa xerencia do Sergas, coa Inspección de Traballo. Apareceu a Guardia Civil no local, a Policía Local de Vila García sancionou esta empresa con 2.000 euros por andar unha furgoneta pola calle sin ITV. Esta semana anduvo outra, con órdenes de Valencia, de que anduvera por riba de todo. O sea, é un desastre, un desastre. Traballadores e sindicato acusan a xerencia de ser cómplices da empresa, a pesar de coñecer os seus continuos incumprimentos. Por iso demandan que se rescate a concesión. O que reclamamos é que pan é que se acabe este caos dun rayo dunha vez. Isto non pode seguir así. Non se está respetando os pacientes. A xerencia ten instrumentos legales para resolver esta situación dunha vez. A pesar desta situación, os traballadores están a cubrir os servizos básicos para evitar na medida do posible os inconvintes os doentes. Dúas ambulancias en Vila García que fan a UBI do Salnés e unha a un para traslados interhospitalarios. Outras tres en Pontevedra están traballando no momento, son testigos que están salindo para todo o tema de levar intercentros, levar a provincial, levar a Santiago e máis a subis. Porque para nós, e ademais funcionan todas as de diálise. A primeira cuestión que hai que atender aos pacientes, ás familias, ¿no? A preocupación dos traballadores é aínda maior tras os rumores que apuntan a un posible preconcurso de acreedores na empresa, algo que empeoraría aínda máis o conflito laboral aberto con Ambulancias Cibera.